O último programa foi bastante duro, montei un pollo, soltei pois todo o que pensaba e tiña pois retido de fai xa varias galas. Que era unha pena, que hai veces que hai correccións por parte da coreográfica e non por parte da interpretación. O traballo desta peza costoume moitísimo traballo en casa e logo ver pois que a valoración, como sempre, remata sendo por tecnicismos moi pequenos, breves e pobres. Gustaríanos que tirases un pouco de recursos, tirar un pouco de recursos naturais. A verdade é que dame pena que anoten pouco ou que den poucas xustificacións, que teñan favoritismos, cando hai xente por riba de min que ten fallos coreográficos, e 6 pomos puntuación. Este que sentir orgulloso con que che digan o erro que tiveches é que hai espazos baileiros na coreografía. Sí, claro, pero como estamos en bailamos e non en interpretamos, ese espazo equivale a sacar un 6, o que dis? Penso que podería ser un pouco máis calmado, pero para nada me retracto sobre o que dixen.